Bueno, hola, benvidos. Estou aquí con Elías que nos vai explicar o traxe dos xenerais da Ulla. Bueno, o traxe este se compón, pois, como vedes, con bastante adornos. Este traxe casualmente está feito do 2013, que é un dos traxes novos que se fixeron hai moi pouco, as súas medallas. Nos falta a poñer as charreteras, o cordón, o fajín e as bandas. Entón, podemos empezar ca banda primeiro, a banda que vai da dereita á izquierda. Vale, así entonces. Sí. O cordón que vai a viceversa. E agora poñeremos as charreteras. Este tipo de charretera normalmente había que dar unha puntada cando se sabe o período de general, hai que dar unha puntadinha porque senón estes proxectos poden che salir. Claro, entonces para que sea un prendedor así aquí por debaixo. Normalmente, por debaixo do traxe, normalmente vai unha camisa blanca con unha corbata, normalmente as corbatas son todas sempre rojas, por tema dos carnavales, para chamar máis, non sabes? Pero a camisa pode ser calquera, non? Non, normalmente son camisas blancas. É o que máis viste, o sea, o que máis luz che dá. Entón, agora, veríamos co fajín. Son como moitas cousas. Claro que son moitas cousas. Bueno, é quentiño, pode que Non, frío non fai, non. Cando fai calor, os generales van bastante alto. E depois está o triscornio. Normalmente, cantamos as plumas. quedan aí guardadiñas todo o ano, mesmo. Porque as plumas estropeanse moi rapidamente. Non, se este ben custodiadas, non. De que son normalmente? Son de pavo real e os plumaches son de avestruz. Que ao final pesa moitísimo, non? Ao final, este temos que empezar. Podes coller aquí e meterlo por aí. Por aquí, vale. Así. E hai que ir mirando sempre do que o ollo se vexa para fora. Amigo. Claro, é que senón... Senón non queda bonita. Claro. Porque ao final é moitísimo traballo preparado. E para montar un proceso leva así como hora e pico por lo menos. Eu xa non estou colocando ben que a mí non se móvense, né? Algúnas das plumas estas pues, poden ter... Algúnas teñen casi por uns 15 anos, unhas outras teñen xa 30 anos. 30 anos? Sí. Vas modificando de vez en cando, vas cambiando. Porque son moi difíciles de conseguir ou moi caras? Bueno, se as compras, casualmente nós o ano pasado pedimos unhas costaron sobre 100 euros. 100 euros cada un? Non, 50 50 plumas. Ah, vale. Porque ao final canto costaría facer un traxe destes? Un traxe destes pode andar sobre 3.000 euros para arriba. Completo 3.000, 3.500, 4.000 euros xa é moito traxe. Pero o precio deles normalmente son sobre 3.000 euros. E canto tempo dura? Cando se empeza a estar gastado? Cantos anos? A ver, os anos se os conservan moito, nós temos aquí un feito que ten 30 e pico de anos. 30 e pico de anos? Este foi o meu traxe que se fixo en San Julián de Sales. 30 e pico de anos. Está ben? Está ben. Ten falta de cambiar estes adornos, que, bueno, que non visten moito. Este traxe, non sei se ten aquí a fecha, pero vamos gastar un pouco. Non ten a fecha. Pois este traxe ten por aí, sí, sobre 35 anos. E o seguides poñendo, o seguides usando? Sí, o seguimos usando. Cada vez úsase menos, claro, na chaca de que temos que reformar un pouco. Como é o hai traxes máis novos, pois a xente gostei de levar sempre os traxes máis novos.
Entón, como ti deixas os traxes dunha parroquia para outra, ti cando vas a outra parroquia, pois tamén traxes os traxes máis novos. Entón, o que vai de general, bueno, chega aquí este traxe, ve o outro, entón é normal, o sea, que está aí entendo. Entón, este traxe da para arreglarlo, que se pedimos o puesto dele, anda sobre 1.000 euros. Si 1.000 euros, está manchado. exactamente, sería quitarle o... Os abanitos. Este non, este está moi grosso, este está moi bonito. Porque estás igual, pero este todo de abaixo, Sí, está máis xa, claro, e o disco non pasa aí mismo. Entón, son pezas que, claro, ten os seus anos, é como todas as cousas. Entón, veía cambiar isto, gustaría sobre eses casos. Claro, porque non son oficios que se van perdendo, non? Claro. Eu vin, como ela facía o traxe, que non deixa de ser fan o tiscorno e fan con palla de centeo. Con palla de centeo? Sí. Eu pensei que collía un sombreiro destos que hai destes caes de feitos, de tal, e que foi non. Ando facendo un palla de centeo, pouco a pouco, un palla de todo centeo. Depois forramos pouco máis. Se chove, por exemplo, no día do se como se chove, estes traxes non se poden enviar. Os tiscornos menos. Moitas veces que o fan, se chove pouquinho, pois pons un plástico, un xubieiro deses por arriba para tapalos. Pero se non teñen que quitalos, piñarse, a hora sempre te dá o alto, sempre o tempo deixe tamén, claro, pois non deixen para non se pode poñer, porque se traxes, o calquera que non vexa mollado, se o presto, esa xente non leva máis, non se gasta nada. Porque se non, de pouco vale gastar moitos cartos, e se de un ano para outro xa estropeamos. E os plumas estarán por aquí, non? Sí, así para fora, así sempre para fora. Así. Para que vista. Para que vista, claro. E sempre, claro, combinando sempre, Colores, claro, non é todos iguales, no mesmo xeito. Mira, pois eu sempre pensei que se guardaban así, nunca pensei que guardara esas plumas. No, a ver, o máis bonito sería guardarlos así. Que pasa? Para guardarlos así, tienes que ter moito espacio, moito sitio. E incluso había que meter unha bolsa de plástico, que son dese plástico pequeniño, cerrados herméticamente, e colocados ao revés. Porque senón, se está así tamén seguido, desformase, non sabes? As plumas desformase todo. Entón, o motivo de desempaquetarlos, que claro, dá moito traballo empaquetarlos, é eso de conservación deles. Exactamente. Porque claro, estas plumas, se collen un pouquinho de humedad, Sí, o de polvo, para... claro, todo lle afecta. Todo lle afecta. Ven aí para fora. Para que os mal, a ver, ven aí fora. No, así. Sí? E agora vai? Así. Exactamente. Dios mío, E agora, descartalo aquí. teño que subirme a un cabalo. Ten que subirte a un cabalo. É como un cabalo. A ver, normalmente, cando se anda pola aldea adiante, non se dá para o tiscorno. Xa, claro. O tiscorno ponse por un momento se queda dar unhas lindas altas, ou sea, como por exemplo, chegas aquí no campo da festa a mediodía, pois podelo poñer aquí un momento. E depois para darlo alto. Como, por exemplo, nos poñémolo cando vamos á casa do conde, porque ven moita xente de Madrid, para que a xente vexa o que hai, para que vista, si se poñen, pero depois non, porque é incómodo andar con isto, ese che digo, e falta de moita pluma, é moito tal. E se fai aire, xa é imposible. É que pesa moito, É imposible. Son incómodos. Xa. Entonces, Claro, bueno, pues, eu me imagino agora mesmo no cabalo con isto caendo no suelo, claro. no, eso tamén pasa, eu tamén caín, e máis fundelas é quen, que o cabalo é quen eu. O cabalo é meu, pero tumbouse, non sei que lle pudo pasar, non pasou nada, nin estupei o traxe, casualmente foi un traxe que viña da parroquia de San Cristóbal do Eixo, e viña estrenando eu. É dicir, no, lévalo ti que é o que mellor montas e non pasa nada. Pois foi o que quero, non sei, a suerte foi que non pasou nada. Bueno, pois está que se compón o traxe de E despois pantalóns? E os pantalóns normalmente son pantalóns blancos. Veces é exacto. Guai, son pantalóns blancos, moito levan así un lazo todo de arriba a baixo, rojo da bandeira de España, e senón blancos normalmente. E pois unhas botas de montar, e claro, son unhas botas de montar, senón aquí arriba.
é o que se leva. É o que se leva. Pouco máis. É difícil isto. Bueno, Tedes moitísimo mérito, Sí, señor. Mérito En non, as conservalos, en andar con iso. Porque despois, este xa sería o do correo, non? Eso, en principio aquí, é o director do coro. Vale. Que pasa? Que estes traxes, tanto o director como o de correo, son moi similares. Cando o traxe de correo ao director vai vello, pode o de correo, que a cousa é a mesma. Encántame a Jorreta. Como a chamaches? Jorreta, esos son as jorretas. Este, normalmente, de correo nunca foi o traxe este, pero bueno, o traxe de correo é directo, só que o director normalmente leva bastante máis adornos que o correo, é o único non se diferencia. O de correo, que pasa? O correo leva unhas cadenas de levar medallas, leva unhas cadenas cruzadas, varios tipos de cadenas. Normalmente son doradas, para que o xame máis, que son plateadas até o bundillo, para que destaque un pouco. É pouco máis. Despois as medallas son... Bueno, son unhas medallas que se compran, o sea, non son... Antiguamente, había que andar buscando medallas por todas as casas, destas que eran militares, que había que darle de posconsidor. Hoxe en día, estas medallas, bueno, pues tiras por... Nos compramos en Santiago, por internet, que non hai... Que son fáciles de conseguir. Claro, é que antiguamente, tipo, cando andaban das generais, tiñas que ir a 4 ou 5 sitios. Porque non tiñas que buscar as ferreteras, no outro lado ia buscar o traxe, no outro lado buscar o cordón, e entón era moi complicado xuntar un traxe general. As ferreteras antiguamente eran todas como se foran de bronce, pero bueno, creo que debían ser de bronce, porque era dorado, unha vez tiñas que limpiar as con xidor para que se brillaran, e iso era moi complicado facer eso. Claro, porque, se digo, pues cada un tiña que ir á tua casa a buscar as ferreteras, o outro tiña só un cordón, o outro tiña o traxe, porque claro, ninguna casa, nin ninguna parroquia había casa un traxe completo. Claro, ao mellor non se podían permitir económicamente ter un traxe completo. O lujo de ter un traxe completo. Entón era moi complicado. Hoxe en día, pois, hai moitos traxes, moitos. Este é o que sería director e correo. Nos valía as dúas persoas. Isto sería a correta. Que a verdad, que tamén pesa, Pois aí onde está a diferencia moita é de que o director ten que andar todo o día con eso. O correo, o general, non. Entonces, o que leva a correta normalmente, tanto o correo como o director, serían aceites con machos. Pois este sería o traxe de, ben, ou de correo ou de director. A función máis ou menos é mesmo. Só a diferencia é o de correo non leva tanto adorno, algúns outros sí, pero bueno, a maioría non. O director sería máis ou menos. Pesa e móvese e fai o ruido. Pois iso é o que é dos carnavales. Pois, maravilloso. Moi ben. Así Sí, que guai. Pues moitas gracias. Non hai de que, eso estamos. E nada, a ver se me animo un ano, se me deixades. Sí, moi ben, podes ir cando queiras.